Ven. Dado que a señora Díaz non se atopa presente, ten vostede a palabra, presidente. Señor Iglesias, parece que vostede sabe o que contestei aínda que se ausentou. No, me parece moi ben. En todo caso, señoría, reitero o dito na primeira parte, supoño que non necesitarei volver a repetilo. Para vostedes, o principal problema de Galicia hoxe é este. Para mí, o principal problema de Galicia hoxe é os que acabo de relatar. Tanto como goberno, como presidente do goberno, como representante ordinario do Estado en Galicia. Xa sei, señoría, que vostedes non teñen ese problema, porque apoyan o incumplimento das leis, incluída a Constitución. Señor Méndez Romeu, con todos respetos, vostede apela aos principios éticos. Non llevo a decir que vostede teña menos principios éticos que eu. O que si lle digo é que vostede quédese cos seus, que eu me quedo cos meus. Nesto e en calquer orde, desde o punto de vista político, desde o punto de vista personal. Alá vostede, señoría. Alá vostede ese tipo de manifestacións que fan. Mire, señoría, vostedes teñen sempre unha doble vara de medir. É curiosa esa vara de medir. Outro día foi preguntado ao seu secretario xeral polo desgoberno e o esperpento político que está a sufrir a Diputación de Lugo. El, 8 anos na Diputación de Lugo, e secretario xeral de momento do Partido Socialista en Galicia. Dixo que deso tiña que responder o presidente da Diputación de Lugo. E agora resulta, señoría, que sobre as cuestións que afectan o presidente da Diputación de Ourense se basa a sesión de control deste Parlamento e ten que responder o presidente do Goberno da Xunta de Galicia. Xa sei, señoría, que teñen vostedes moitas varas de medir. Tanto como que un alcalde da provincia de Pontevedra foi denunciado por unha compañeira, concelleira, do Grupo Socialista por abusos sexuais. Señoría, que fixeron con el? Suspendelo de militancia, pero a pregunta é quen está mentindo? A compañeira do Partido Socialista, concelleira del ou el? E que farán vostedes posteriormente? Porque o que plantexan agora é que o votemos fora do partido. Vostedes van a votar fora do partido. Ocurra o que ocurra, haxe a sentenza en nunha forma ou doutra a ese alcalde, señoría. Sí? Mire, señor Méndez Romeu, con todos os respetos, creo que alguén que debería de poñer un pouco de orde na oposición non debería de plantexar estas distintas varas de medir. Porque eso, o único que fai é denigrar actividade política. Mire, señoría, non hai imputados de diferentes clases. Os imputados do Partido Socialista teñen todo o dereito do mundo a continuar nos seus cargos. E aquí non estamos falando dunha persona nin siquera imputada, sino unha persona denunciada. A usted lle parece correcto que ante unha denuncia teñamos que pronunciarnos de unha forma definitiva antes de coñecer cal é como mínimo a opinión do fiscal? A vostede lle parece normal que nun estado de dereito, fronte a unha denuncia o denunciado, nada poda decir, nin siquiera teña dereito a ser escoitado, e un goberno e un grupo mayoritario en Galicia non teña nin siquiera dereito a coñecer como vai a derivar esa denuncia, cal é o pronunciamento do fiscal e cal é o pronunciamento, se é o caso, do xuiz. Señor Méndez Romeu, cito, na medida en que non significa unha condena, nin siquiera un xuízo, non debería ser un obstáculo. Palabras textuais do seu secretario xeral ante as súas 4 imputacións. Reitero, dice o seu secretario xeral en relación co ser candidato á presidencia da Xunta, leo textualmente, na medida en que non significa unha condena, nin siquiera un xuízo, non debería ser un obstáculo. 4 imputacións. E agora, antes de que exista unha imputación, vostede creo que eu me debo de pronunciar ao respecto. Xa lle dixen, señoría, actuarei con prudencia e con firmeza. Creo que nos conocemos. Sabe vostede como actúo en relación a estes asuntos e a calquera outro. Sabe as decisións que adoptamos. Sabe as decisións que adoptamos de parlamentarios deste grupo e de altos cargos da Xunta de Galicia. O sabe. Sempre actuamos así. Por lo tanto, señoría, non vamos a defraudar en ningún caso, porque non é a nosa forma de entender a política. A súa, sí.
A do seu grupo parlamentario, sí. E por iso, creo que hai que respetar as mulleres. E vostedes, hoxe, o que estuveron é utilizando as mulleres. E me parece lamentable, señoría, que estén vostedes utilizando calquer tipo de consideración. Señor Méndez Romeu, non dubide, vou actuar coa prudencia que exixe o caso e coa firmeza que exixa o caso no seu caso. Moitas gracias. Ben, continuamos.